Ola, son Xavier, o monitor do Concello de Tapices. Desta vez vamos facer un colar que lle chaman conudo de serpiente. Para isto necesitamos unha corda desta tipo mariñeiro, vale, que hai nos efectos navales, ou en algunhas ferreterías tamén as teñen. E tamén este algodón, que é un acrílico realmente, que o venden nas mercerías. Entonces necesitamos, para facelo, 1,5 metros de cada unha das cordas. Bueno, do 1,50 m vamos poñer, deixamos 22 centímetros e lle poñemos uns alfinetes aquí para que non se mova. Isto queda para o remate. Vamos empezar a facer o nudo. Pasamos o fío da dereita envolvendo, perdón, o fío da esquerda envolvendo o da dereita. Poñemos un alfinete aí, pasamos por abaixo e por aquí. Vamos acercando. Volvemos a facer este por aquí, poñemos así, poñemos aquí un alfiler, pasamos o chicote por debaixo e por aquí. Por debaixo. Pasamos a punta por abaixo e por aquí. Hai que tirar simétrico, para que non se adelante un a outro. E vamos facendo así hasta ter sobre 22 centímetros. Hai que ir ajustando. Bueno, pois é todo sempre o mismo, vale? Hasta ter 22 centímetros. Así. Sempre ajustando, vale? Bueno, ahora estamos chegando
aos 22 centímetros. Quería deciros que este nudo, cada vez que se fai, vai collendo moitas voltas ao cabo, entón faise moi complicado traballar con el. Entón cada volta hai que ir tirando para desfacer as voltas que ten. Fas o nudo, entón aproveita para estirar o cabo, vale, para que quite as voltas que vai collendo. Bueno, chegados a este punto, xa o único que temos que facer agora é cortar, e como este material quema moi ben, collemos un chisqueiro, un mechero, e vamos ao outro e facemos